Pois de novo estamos con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Juan Fajardo, portavoz de Esquerda Unida no Concello de Vilagarcía. Señor Fajardo, moi boa noite e benvido. Que tal? Boa noite. Bueno, como estamos? Que balance facemos casi do 50% desta legislatura do señor Varela? Pois de mal en peor. Estamos ante un goberno cunha dinámica de deixarse ir que ten un enorme problema, que é o problema de que ten máis cartos que nunca, e ás veces para un goberno é peligroso ter máis cartos que nunca, porque te metes nunha espiral de obras que non teñen un criterio ordenado e que impiden que se atenda o que se fai. Que quero decir con isto? Se comportan un pouco como os malos amantes. Un enorme esforzo para a primeira cena, o mellor restaurante, o mellor sitio, o mellor hotel, pero despois hai que manter eso durante anos, hai que darlle continuidade, hai que seguir indo a cenar, hai que investir no que xa se fixo antes, e parece que ese é o problema que temos neste Concello. Un montón de obras disconexas, pero ninguna capacidade de manter o que xa está, ou de, polo menos ser quen, de adecentar o conxunto da vila, non? Os millóns de euros que están chovendo en Vilagarcía son terribles en canto a cantidade e terribles en canto a que non resolven ningún problema. Cal é o maior problema deste Concello hoxe en día? Pois a atención aos nosos maiores, non hai ningún sitio para os nosos dependentes e o acceso á vivenda. E a mí me parece unha vergonza, e o digo así, que nos vayamos a gastar 3 millóns de euros entre comprar os trenos de ramal e agora facer ali unha zona verde e non seamos capaces de facer ni unha sola vivenda pública en Vilagarcía. Me parece vergonzoso, porque hoxe en Vilagarcía o maior problema da nosa cidadanía, sobre todo dos nosos mozos e mozas, é que non teñen acceso á vivenda. E ante esta situación de millóns de euros que veñen cada pouco a Vilagarcía e que non se atendan as necesidades básicas, me parece que é un problema enorme e por eso eu estou francamente descontento con este goberno. E as últimas reunións que tuvo coa Consellería de Vivenda, coa señora Llegue, e que se fala de a construción de e a cesión de terrenos para... Están falando de cantidades moi pequeniñas e sobre todo eu quero ver un proxecto, quero ver que se fagan e a realidade é que nos últimos 20 anos non se fixo nada, o último que se fixo foi en Desamparados. Dende aquela non se fixo nada en absoluto, por tanto... E hai un déficit de vivenda, claro que hai un déficit de vivenda. Incluso de aluguer en Vilagarcía. No, de aluguer debe haber 10 vivendas disponibles en aluguer. Eu te poño un exemplo, se alguén ten a sorte de atopar un traballo en Vilagarcía e non é de Vilagarcía e quere vir a vivir en Vilagarcía, ten enormes dificultades para atopar unha vivenda durante todo o ano. Seguramente durante o período escolar non ten problema, pero cando chega o mes de xuño xa tes que deixala, porque temos un problema coa vivenda turística. Por certo, esa vivenda turística que gracias ao BNG e ao Partido Socialista paga menos de recibo de basura que unha vivenda habitual. Bueno, pois son estas contradiccións de gobernos supostamente de esquerdas que fan políticas en contra das necesidades básicas da nosa xente. E eu digo, Vilagarcía ten un enorme problema de vivenda e ten un enorme problema de idade da nosa veciñanza. A nosa veciñanza cada vez é máis maior, pero non temos ningún centro de día público, non temos ninguna residencia pública e non se está facendo nada por poñer encima da mesa un lugar, un espazo para que eso sea posible, cando temos espazos maravillosos para que fose así, porque eu sigo dicindo que Vilagarcía é a mellor cidade do mundo. E a capacidade que ten como Vilagarcía, como ciudad, como habitantes, Sí, estamos falando, isto non estamos falando de Meis, Sí, Vilagarcía debería ter un goberno despois de Meis. Debería ter un goberno a altura do que é Vilagarcía, non? Que é, para min, a cidade máis fermosa de Galicia e seguramente a máis importante de Pontevedra, para min, isto é así. E é realidade que non estamos articulando medidas que permitan asentar poboación, que permitan ter unha vellez digna en Vilagarcía ou que permitan atopar un posto de traballo digno en Vilagarcía. Esas son as principais bazas deste Concello, pero claro, temos un goberno que está máis preocupado en asfaltar e facer obras que sean electoralistas e permitan sacar fotos, porque cada obra está pensada para cantas fotos me pode dar, pero os resultados despois en canto a calidade de vida, Producto Interior Bruto ou o salario medio dos Vilagarcianos está onde está e non está onde se merece Vilagarcía. O señor Varela xa vai para 10 anos, acabará con 12 a finales desta legislatura e o Pexón, que é unha bella historia, non se dá actualizado, non? Sí, eu recordo cando o Partido Socialista acusaba a Fole, que onde vai Fole, de que tiña o Pexón guardado nun caixón. Eu impresiono se ese caixón debe ser tan oculto que ni siquiera o Partido Socialista foi capaz de atopalo nestes últimos 10 anos. Pero que é o plan da cidade. E que é o futuro da cidade, para ben ou para mal. E por que está trancado? Por incapacidade. Por absoluta incapacidade. E porque é verdade que houve moi poucas reunións con quen ten que resolver as situacións que teñen conflicto no Pexón. Por exemplo, os terrenos delantero. Ese é un conflicto enorme e a partir de aí, pois seguramente a incapacidade de sacar eso adiante, pois fai que non se sea. E despois electoralismo. Todos sabemos que o Pexón é un elemento de conflicto veciñal
e donde un pode perder votos. E cando un goberna pensando en non perder votos ou en gañar votos e non o que é o mellor para Vilar García, pois un Pexón non se aproba a partir do segundo ano de mandato, porque é imposible que eso te garantice unha legislatura cómoda e unha elección posterior. Por lo tanto, cando tes gobernos que solamente pesan no seu resultado electoral partidario e non no que é o mellor para o seu povo, pasan as cousas que pasan. E o Pexón, por eso está nun caixón, porque todos saben que habrá que... Pero é unha hipoteca de cidade. E é unha necesidade. A todos os niveles. É unha necesidade. De planificación, de ordenación do tráfico, de mobilidade, e de crecemento. E tanto así que neste Concello nos permitimos o luxo de primeiro facer peatonalizacións e carril bici e despois facer o plan de mobilidade. E todavía non ter un Pexón. O sea, as cousas ao revés. Poñemos o carro diante dos bois, non como se terían que facer as cousas. Pero eu te poño exemplos que para mí son evidentes. Eu todos os meses recibo chamadas, consultas de mozos e mozas que queren facerse unha casa en Vilar García e que teñen un terreo, un espazo e tal, e non saben o que vai a pasar, porque o Pexón está paralizado, non sabemos nin cando, non hai un horizonte certo de, pois non podo facer en un ano, en dous, hai alguna posibilidade, non vai a ser, se van a ampliar os núcleos rurais, non se van a ampliar, se van a constreñir, se vai a permitir outros tipos de edificación. Todo eso está pois no caixón do señor Varela e está provocando enormes dificultades a moita xente en Vilar García. E sobre todo tamén no que ten que ver no futuro do investimento en Vilar García, incluso para a industria, que tamén é un elemento que debía de falarse, non? Cantas industrias importantes se instalaron en Vilar García nos últimos anos? Ninguna. Salvo que está no Porto, que sigue crecendo, industrias importantes que teñan trasladado a súa producción a Vilar García, ninguna. En cambio, sí que estamos externalizando industrias que foron históricamente de Vilar García, non? E iso creo que, pois, o señor Varela está a outra cousa. Pero iso tamén pasa no aspecto turístico, porque capacidade hoteleira en Vilar García... Pequena. É tanto así. Temos tan pouca capacidade hoteleira que nos permitimos o luxo de denegar licencias a establecementos que queren, por exemplo, o tan habitual nestes tempos de cabañas turísticas, non? Pois estamos denegando todas as solicitudes que se están facendo en Vilar García, cando hai unha necesidade de espazos turísticos. E sobre todo porque eu creo que o que non podemos é fijalo todo na vivenda turística, que insisto que é un problema. É un problema para acceder á vivenda e é un problema de convivencia. Porque as persoas que viven en edificios que comparten unha boa parte do edificio con vivenda turística, pois tamén teñen os seus problemas, non? Por lo tanto, eu creo que hai que poñer un coto a eso e habrá que poñer encima da mesa mecanismos para, bueno, pois para que poda haber espazos hoteleros dignos e que sean un referente. Eu insisto que Vilar García seguramente por localización, por infraestructuras de comunicacións, porque ten unha estación do ferrocarril onde cada ano pasan 1.100.000 persoas e temos unha vía de acceso maravillosa, pois pode ser non só o centro neurálxico da provincia, sino casi de toda Galicia, porque é un sitio precioso para instalar o teu centro e despois visitar o resto de Galicia. E tamén para vivir e poder estar traballando en calquer outro lugar de Galicia. Pero para eso necesitamos un goberno que se crea eso e que defenda Vilar García por encima de outras cidades, que parece que, como estamos dirixindo a FEGAMP, pois igual hai outras cidades que están na súa xenda por diante de Vilar García, o cual a mí me entristece como Vilar García. Cita a estación de ferrocarril e a intermodal da estación de autobuses, non? Como vai ser isto, a que se vai dedicar que usos, que información ten a oposición neste caso? Bueno, o único que temos é ese proxecto que se presentou no seu día por parte da Xunta de Galicia, que era un proxecto que eu creo demasiado ambicioso para o que necesita ese espazo. E ese espazo que necesita é o seguinte, é facer unha pequeniña dársena o máis cercano posible ao que agora a estación de trenes, para que aí haya autobuses cercanos que se podan correr para o resto da comarca. Claro, o primeiro ten que haber liñas, porque o problema é que se tes a estación intermodal, pero non tes liñas que te leven a Vilanova, a Cambados, ou Grove, hoxe é moito máis fácil chegar a Coruña ou chegar a Madrid que chegar ao Grove. Isto é unha realidade. Pero unha vez que iso estea feito e que se faga esa pequena intermodal, o que hai que liberar todo outro espazo para que os Duráns, que é un barrio de segunda en Vilar García, porque se trata como un barrio de segunda, teña de unha vez por todas o espazo e a zona verde que necesita, e a plaza pública necesita para que a xente dos Duráns poda socializar nun sitio con calidade. E tamén para darlle espazo ao Colexio das Cardia, que está ali pegado á estación de autobuses e que leva anos sin poder crecer e ter unha segunda línea de estudo, porque non ten espacio para crecer, e aí hai un montón de terreno. Eso sí, habrá que resolver como se cedeu o terreno no seu día por parte dos propietarios, porque decía que era para estricto uso para o que se cedía. Eu creo que eso, espero que este solventado por parte da Xunta e do Goberno local, non sexa que non se poda facer porque haya un problema de titularidade dos terrenos. Todo isto, lógicamente, hai que tenerlo en conta nese plan de mobilidade. Bueno, pues está salindo últimamente
a noticia sobre a 640, pero que hasta polos baches, pola falta de digamos que, deficiencias no pintado, nos pasos de cebra, bueno, hai outros problemas de mobilidade, coas como se chama, coas cousas de decantación, coas balsas de decantación de auga e tal, que sí, os tanques de tormenta. Os tanques de tormenta que están modificando todo isto. Non sei que lectura fai de... Bueno, nós hoxe mesmo saímos á opinión pública a decir que o que non é de recibo é que cando se faga unha obra en Vilarcía se destroce todo o contorno onde se fai esa obra. O dos tanques de tormenta é indecente. É indecente que unha obra que seguramente sexa necesaria, eu non sei se vai a solventar o problema ou non, que teño as miñas dúbidas, claro. Pero con independencia deso, que non pode ser é que todo o contorno onde se fai se destroce. Ahora mesmo o vial do Porto é un auténtico campo de minas, está absolutamente usado e o único que se está facendo é parcheando 1 metro cuadrado en cada vial en vez de repoñer o vial que se destroza. Ou, por exemplo, cantos millóns de euros nos gastamos no noso carril bici? Unha burrada. Bueno, pois os tanques de tormentas modificaron o carril bici, tapiaron unha parte do carril bici, eliminaron un paso peonil que se transformou a través de, digamos que, uns elementos pouco estéticos e que nada tiñan que ver co resto, e aí non pasou nada. O que pasa en Vilagarcía é que, primeiro, non nos preocupamos por manter as cousas, pero tampouco nos preocupamos por fiscalizar. A mí me gustaría saber se nos últimos 10 anos algunha obra que se iniciase en Vilagarcía acabou sen tempo. Ninguna. Por exemplo, o skatepark do Cabadelo leva máis de 1 ano e medio de retraso. Non sabemos cando vai acabar, pero claro, se permite unha empresa concesionaria que teña 2 ou 3 operarios ali traballando, cando que ten que facer é poñer os operarios que teña a traballar e rematar en plazo, porque vamos a chegar ao de Zobral e iso é seguir en obras. Bueno, pois eu creo que iso é a deixadez dun goberno a tempo parcial. Non podemos ter un goberno con 6 liberados a tempo completo que lle dedican ao Concello 2 ou 3 horas por a mañán, si lle dedican, porque eso ao final fai que a xente entenda que eu podo tirar para diante que a mí non me vai decir a nadie, oiga, usted ten que acabar a obra, usted ten que cumprir o seu prazo, se non o cumpre habrá que sancionalo. E ora, coa excusa de que todos os materiais subiron, de que dificultades, pois vale todo, e eu non recordo nos últimos anos unha sola obra que acabase en tempo, e creo que eso, pois hai que resolvelo. Creo que ningún goberno anterior lle pasaba eso, non lle pasaba nin a Fole, nin a Gago, non lle pasaba nin a Dolores, pero este goberno é un goberno, insisto, a tempo parcial. Está un pouco tempo no Concello e o tempo que está no Concello dedican a FEGAM. O de botarlle as culpas ao Estado porque a Nacional 640 do Estado, eso non... Bueno, é verdade que é titularidade do Estado, sí, pero tamén é verdade que tens responsabilidade de chamar a porta do Estado, non? Eu se vivo na casa dun caseiro e se me rompe non lle chamo para que me arregle e paso, pois seguramente non me lo arregla nunca. Eu creo que o problema é que hai que facer o traballo. E o traballo non é só resolver as cousas que dependen de ti, sino xestionar as cousas que as administracións ten, porque despois, cando outra administración te dá cartas para facer obra, sí que vendes ti a obra, pero cando outra administración non o fai, pois habrá que facer a presión que hai que facer e habrá que traballar. Pero, que pasa? Se ti queres crecer no Partido Socialista e a Partido Socialista e tens que chamar as portas, pois non lle podes afear a conducta ao Partido Socialista, non sea que te diga, oiga, pois agora usted igual non vai a chegar a onde quere chegar. Bueno, insisto, Vilagarcía se merece un alcalde que este poñendo Vilagarcía por diante dos seus intereses persoais e partidistas. E iso non pasa hoxe en Vilagarcía. Vilagarcía está por detrás. E, ademais, todos sabemos que o noso alcalde dedica unha boa parte do seu tempo a dirigir a FEGAMP e a atender outros concellos, non a Vilagarcía, que é quen lle paga. Acabamos o tema de, digamos que do plan de mobilidade coas peatonalizacións hasta tamén, e metemos xa aquí o mercadillo e as movilizacións, e daqui para alá ou da lá para aquí, non sei como vai quedar isto, si debe de ter un sitio solo, se hai que chegar a acordo, comercio, porque lóxicamente é beneficiario ou sufridor de todas estas consecuencias. Facemos un paquete, señor Fajardo, porque o tempo vai ser. O mercadillo funcionaba, máis ou menos, con máis ou menos, funcionaba, levou anos, eu o recordo e é de interés para as dúas partes. E é de interés para todas partes, e non só para os que venden no mercadillo, claro, para os sino para os comerciantes que se benefician da que é o efecto chamado do mercadillo. Correcto. Pero alguén tuvo reconocido aquí a semana pasada pola presidenta de Zona Aberta. Pero alguén tuvo a brillante idea no seu momento de dicir, bueno, isto mercadillo, agora vamos a meter unha rúa polo medio e vamos a facer que crucen os coches por onde nunca cruzaron cando había mercadillo. Nunca cruzaron por aí cando había mercadillo, pero como estivemos facendo actuacións peatonais no teu contorno, de repente nos damos conta que non había alternativa. Por qué? Porque non había un plan previo, que facimos sempre, cando ti tocas unha cousa afecta a outro lado, pero que te lo previsto. Bueno, pois esa decisión está acabando con mercadillo.
está en contra co mercadillo. Por tanto, o que non se pode fazer é parches. Habrá que tomar unha resolución que permita que o mercadillo sexa o que era antes e dinamizar aínda máis, porque a Praza de Abastos, cantos planes de dinamización se teñen levado na Praza de Abastos e cada día a Praza de Abastos, en vez de mellorar, está pois máis ou menos como estaba, se non é peor. Cando, por certo, é un dos edificios máis emblemáticos de Vila García e é, digamos, que un dos que máis lle gusta a xente vende fora a visitar, porque é unha maravilla a nosa Praza de Abasto, arquitectónicamente, socialmente e étnicamente, e etnográficamente, porque é un sitio maravilloso e único, e en vez de estar... E fundamental para os produtores e vendedores. E en vez de estar pulando por eso, pues estamos con parches discontinuos, intentando ademais enfrentar a uns con outros para que os que son da miña parte teñen a voz cantante cando que ten que haber unha solución conxenta entre todos os que ali están, peixeiros, os da carne, todos os demais. Pois non, estamos a outra cousa. Insisto, ten que ver co grado de dedicación do concelleiro responsable, que o concelleiro responsable debería estar en eso e terlo encima da mesa todos os días para buscar unha solución. Eu me canso de visitar mercados polo resto do mundo que son o polo de atracción fundamental de moitas vilas. E Vila García, que ten uns dos máis fermosos, dos mellor situados e con mellor produto, non é capaz de facelo. Non o entendo. E sigue sendo unha parte importante atractivo para turístico, lógicamente os mercados e as plazas de abasto. Logo entramos no turismo, pero antes de ir digamos que ao turismo 100%, a política turística, me gustaría que fixera balance da licitación da reforma da zona do Ramal e todo o que ten que ver, digamos que coa ampliación coas melloras na playa da Concha. Bueno, aí me vou a parar, porque é unha das cousas que máis me molestan. Resulta que nos pagamos 1.900.000 euros por comprar o Muelle do Ramal, vale? Unha zona que era pública. Entón, Vila García é o único sitio onde os cidadáns compran unha cousa dúas veces. Facemos sobre o pagamos con cartos públicos e despois, outra vez os Vila Garcías volven a comprar con cartos públicos unha cousa que xa era pública. Cando o que tens que facer é negociar co Porto que te fa unha cesión, non pagar dúas veces. Por tanto, 1.900.000 euros malgastados. É como se eu collo 1.900.000 euros, vou á Praza de Galicia e os queimo, porque eso é o que fixemos. Queimar 1.900.000 euros nun espacio público que xa era público, non ten sentido. É que non se podía facer por lei. Oiga, despois resulta que o fixeron para hacerlle os parquistas ali as naves que están no Ramal. Indecente. E agora non só eso, agora vamos a gastar 1.100.000 euros en reordenar ese espacio. Pero nos olvidamos que fai pouco gastamos 30.000 euros nun concurso para facer un proxecto que iba a ter unhas piscinas de sal ali. Ou nadie se acorda deso. Outros 30.000 euros que malgastamos para un proxecto que nunca se fixo a cabo, porque non tiña sentido. Nunha vila con tantas praias, colocar unhas piscinas ao lado do mar. Non tiña sentido. Bueno, pois agora nos vamos a gastar outra millonada en poñer un espacio público que eu creo que se pode facer sin menos inversión. E, sobre todo, porque os cartos hai que utilizarlos, non hai que utilizarlo. 3 millóns de euros, cantas vivendas públicas se fan? E, sobre todo, hai unha cousa que me extraña. Por que queremos facer... Bueno, eu creo que é necesaria esa mellor conexión entre a praia e o que é o Parque Miguel Hernández. Porque ten que haber unha cafetería. Porque a ten que construir o Concello. O sea, o Concello vai construir unha cafetería para acceder a unha unidade privada cando temos. A cafetería do propio Miguel Hernández abandonada. A cafetería do Río da Xunqueira, que había unha cafetería no seu día, abandonada. O balneario, abandonado. Estamos de broma. Que necesidade? Por tanto, eu creo que aquí o que hai moitas ganas de aparentar e facer grandes obras que aparenten, pero non se pensan as cousas. Non se pensan as cousas, porque a boa parte do gasto desa obra ten que ver con esa infraestructura privada para regalar unha empresa privada. Ou os 3,5 millóns de euros que nos vamos a gastar na nova piscina para hacer unha empresa privada. É que eu non entendo nada, sinceramente. Estamos falando de un montón de millóns de euros para que ao final se gestionen empresas privadas e espazos públicos. E eu non estou de acordo. E depois, en canto a remodelación da praia, eu non estou moi satisfeito co resultado. Non estou moi satisfeito co resultado. Hoxe mesmo, eu vivo no Paseo Marítimo. Despois das temporais, toda a área desa praia acaba no Paseo Marítimo e no parque. Non se resolve esa situación, non hai ninguna actuación. É probable que non a moito tardar volva ao Abrojo, porque está claro que non acaba de solucionarse a situación e siga aparecendo erva nesa praia. E despois, eu creo que ten que haber unha actuación suave que permitise que esa praia fose unha gran pradeira e o noso parque público. Ahora mesmo un deserto, un erial, miles de metros cuadrados públicos abandonados para nada, porque nadie vai a situarse nunha praia a 200 metros de auga. Fai un efecto visual... Estrano, sí. Complicado. Bueno, praia de Barraña, en Boiro.
un exemplo, unha praia tamén como a nosa, con unha actuación un pouco natural, pero que se convertiu pois nun pinar, unha zona verde, praderío e despois a praia. Bueno, por que aquí non facemos eso? Porque non somos capaces de facer un grande parque público nese espazo e o resto que sea praia. Pois son cosas que non entendo, e sobre todo, alguén coñece algún posiblemente o mellor paseo marítimo tamén da provincia ou de Galicia, por extensión, por vistas, por postas de sol. As postas de sol dese paseo marítimo non lle ten nada que envidiar as de Santorini ou calquer sitio, son espectaculares. Cantos locais de hostelería hai? Canta actividade se xenera nese paseo marítimo, co que signifique que a xente que pasea, bueno, pois habrá que poñerse a pensar por que está pasando eso, non? Bueno, eu creo que ao final estamos ante o mesmo. Se non hai plan, se non hai idea e vas facendo cousas disconexas, ao final, pois non acabas de resolver ningún problema. E a última, o regato da tripeira. Nos gastamos un montón de pasta al resenar a praia e deixamos aquilo destrozado, con vallas desde fai 2 ou 3 anos sin que se resolva a situación. Bueno, hai cousas que non teñen nombre. O resto de política turística, co resto das playas, hasta chegar a Vilaxoán, coa política de, digamos que, hasta de Fitur, que se está facendo, cal debera de ser, cruceiros, como debe de aproveitar a cidade, digamos que o impacto e o beneficio dos visitantes a través dos cruceiros, como, digamos que incluso hasta o novo muelle, a transformación do muelle. Eu sou escéptico. Primeiro, Fitur, que fixo Vilar García Fitur? Eu pregunto todos os anos cal foi a xenda dos nosos representantes de Futura, descoñezo. Vamos en medio de outro proxecto turístico. Non temos un proxecto turístico propio, ni vamos a presentar un proxecto propio. Presentamos algo distinto, en medio de outra cousa. Non cal é a nosa oferta concreta. Muelle, terminal de pasajeros, se nos vendeu unha gran terminal turística e se vai a fander unha dársena, que non nos tomen o pelo. O que presentou no seu día o señor Gago, cando era presidente da Autoridade Portuaria, non ten nada que ver con o que se vai facer agora, que é, digamos, que el hermano pequeño, no, el nieto pequeño de lo que se pretendía hacer, moito menos do que se merece este povo. Eu xa estou cansado de que nin Portos de Galicia, nin a Xunta de Galicia respete a entidade de Vilagarcía, que por algo debería ser a 8ª cidade de Galicia, e cada vez somos máis atrás nesa lista, pois porque non hai ninguén que defenda a Vilagarcía. Pero despois, cal é o proxecto turístico de Vilagarcía? Compramos e gastamos diñeiro en facer un novo mirador en Xiabre e somos incapaces de atender os centenares de vertidos incontrolados que hai no Xiabre. Nos gastamos diñeiro en ese novo mirador de Xiabre e nun espacio espectacular que tenemos en Fonte Fría, o temos abandonado, onde non recollemos a basura, onde leva a fonte sin botar auga máis de 6 meses. Bueno, pois o que estamos dicindo é unha cuestión de mantemento e defender o que nos temos. A nosa personalidade. Vilagarcía ten unha historia moi rica. O que significou Vilagarcía ao principio do século XIX é o que tiña que ser, digamos, que o noso atractivo xurístico, o que foi o Vale da Prosperidade, os pazos, as vivendas históricas dos duques de Terranova e demais, todo eso, recuperalo, e iso se pode ser un elemento, non digo como Sintra, pero moi parecido, porque tuvo así importancia, e aquí se pintaron cuadros importantes, viñeron a realeza, veo un montón de xente importante, e a nosa historia forma parte do noso atractivo turístico, e iso habría que recuperalo, pero non hai proxecto turístico, insisto, vamos a Fitur, non sabemos cal foi a axenda dos nosos responsables en Fitur, e fomos dentro de outro proxecto global, pero non tiñamos unha identidade propia, o único que fixemos foi gastarnos diñeiro en poñer un anuncio nunha parada de metro, me parece que insuficiente, absolutamente insuficiente, e por certo, Fitur ten un problema, que facemos Fitur para que salgan os nosos alcaldes nas fotos dos diarios locais. Os daqui sabemos o que é Vilagarcía. O que ten que salir en periódicos especializados, en webs especializadas, que non sexan de Vilagarcía, que sexan de fora, que é onde ten que vir a xente a vernos, non? Nos quedan parroquias, taxes e impostos. Como se está atendendo as parroquias ao rural? Bueno, evidentemente hai unha Vilagarcía de 2 velocidades, non? Eu estou cansado de este goberno que pensa que Vilagarcía empeza na Praza de Galicia e acaba no Porto. Vilagarcía ten unha enorme extensión de parroquias que están en moitos casos abandonadas. Vilagarcía, en pleno século XXI, sigue tendo un montón de espazos sin alcantarillado, sin agua corrente. E Vilagarcía necesita que as parroquias se defendan e se manteñan. Te vou a poner un exemplo que para mí é paradigmático. Nos venden que están humanizando Vilagarcía e o centro, e peatonalizando, pero están deshumanizando as parroquias.
a desaparición dos vehículos e de moitas estradas no centro fai que a circunvalación propia de hoxe sexan as parroquias. Hoxe, en Vilagarcía, para evitar os atascos continuos, a xente vai pola Laxe, por Guillán, pola Torre, e ahora sí, eu vivo na Praza de Galicia e podo baixar cos meus nenos a pasear tranquilamente porque non hai ningún coche. Pero como vivas na Torre e como vivas na Laxe, non poñes unha pé fora porque son as circunvalacións, convertiron as parroquias en circunvalacións. Sin esa infraestructura, sin a ciudad viaria, por lo tanto, hai unha Vilagarcía de dúas velocidades, a que é o centro e o resto. Eu creo que eso hai que resolvelo. E a outra pregunta xa me esquecín cal foi. Impostos e taxas. Se nos dice que se congelan desde fai moito tempo os impostos e taxas, é mentira. É mentira. Os impostos e taxas se legan subindo o que é o montante global a razón de máis de €500.000 ao ano, porque seguimos pagando ese catastrazo que se podía compensar, non? Esa que foi a revisión de valores catastrais que se vai demorando durante X anos. Bueno, pois o que temos que facer é, digamos, que reformar as taxas municipales da forma que aqueles que teñen máis recursos poidan pagar máis e os que teñen menos. Eu poño o exemplo que para min é o máis sangrante, que empecé a entrevista con eso. Como pode ser que en Vilagarcía o Partido Socialista e o BNG, e volvo a repetir, aprobasen unha ordenanza de basuras que fai que as vivendas turísticas paguen menos de basura que unha vivenda particular? Non ten comprensión, non? Non, vamos a resolver ahora con unha norma para que estivemos esperando, non? Eu creo que aí hai un enorme problema e Vilagarcía ten un peso impositivo importante, pero, dende logo, non é, digamos, que equiparable en canto ao que recibe os veciños a cambio e, sobre todo, que hai que compensar. Se eu vivo en Alalde e pago mesmo que no centro, teño que tamén ter servicios e non só todo para o centro, non? Pois, señor Fajardo, chegamos ao final deste viaxe, pero ten o último minuto para decir o que vostede queira ou que eu non lle pregunte. O que queira é moi perigoso, Vostede é moi responsable, o sea que adiante, eu insisto, algo do que dixo ou algo do que non lle preguntín que non nos dou tempo. No, eu quero insistir nunha mensaxe que para mí é importante, e salía estes días un columnista de Vilagarcía facendo un artículo que eu suscribo palabra por palabra, que as cousas hai que mantelas. Non basta con que se fagan novas obras, o que non pode se facer deixar morrer o que está feito, non? A Plaza de Independencia se remodelou fai pouco, está esmorecendo, a Plaza de España se remodelou fai pouco, está esmorecendo. Vilagarcía necesita un plan de mantemento continuo que permita recuperar espacios que se degradan, porque non hai mantemento, non hai plan, e non estamos, digamos, que pensando o Concello para que se fagan eses plans de mantemento, non? E despois eu creo que o que non podemos é continuar malgastando dinheiro público en cousas que non son prioritarias. A política é cuestión de prioridades, e para min o prioridade de Vilagarcía é darlle emprego á xente, darlle un espacio para poder pasar os últimos anos da súa vida e non o temos, e sobre todo darlle vivenda. E a min de verdad que me doe a alma cada vez que vexo que nos orzamentos municipais pasamos de 10, 12, 16 millóns de euros en investimento e non se gasta ningún só peso en vivenda pública. A verdade é que non é responsabilidade municipal, pero hai concellos que o fan. Hai concellos que o fan, e habendo diñeiro, habendo cartos e tendo orzamentos que nos deixamos sin gastar todos os anos 2 millóns de euros, pois creo que podemos facer un esforzo e poner encima da mesa a vivenda pública e titularidade municipal para aluguer ou para as familias que máis o necesitan. Señor Fajardo, foi un placer contar con vostede. Igualmente, se está sempre moi ben nesta casa. Bueno, moitísimas gracias, hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite. Boas noites a todos. Nos vamos a publicidade e damando os patrocinadores volvemos e recibimos a Xoán Manuel Vázquez, portavoz do BNG no Concello de Meis, así que non o perdan, será dentro de un instantillo, hasta ahora mesmo.